Bo, día, eh, como sabedes, eh, estamos eh, presentando esta mañá de Ben Reschubioso a, a, o número 80 da revista Galega do Ensino, seguimos polo 80, e para mi un enorme placer eh, bueno, pues, eh, presentarvos a, a Cobadonga Rodríguez Moldes, que moitísimas cosas, verdade? pero fundamentalmente matemática e eh, directora de doies de, de Mugardos durante varios lustros casi. E <laughs> antes de, de, de comenzar esta entrevista, que é un pouco un homenaxe ás mulleres científicas que tiñamos moitas ganas de facer, a verdade, bueno, eh, hai que explicar un par de cousas. A primeira é obvia, levamos máscaras porque estamos ainda eh, en esos tempos pandémicos que estamos des desexando esquecer, non? Pero, bueno, eh, dando exemplo, que é o que nos toca, verdade? Que <laughs> coa Eh, Agradecer moi vivamente a, unha vez máis, a, esco a, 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 a Escola de Masinisson da Coruña por eh, o seu apoio permanente a noso traballo, a esta revista, e o seu entusiasmo deste alumnado fantástico que ten sempre que, que, que pedimos a súa colaboración. Non? Sabemos que, ademais, están bastante liados co fin de curso e con sus propios proxectos, así que o agradecimento a eles e a súa profesora Paula é eh, dobre, naturalmente. Non? Bueno, Covadonga. Aquí estamos. <laughs> Aquí estamos. Non? Aquí estamos. E... Eh, Tiña eh, moitísimas ganas porque te acabas de escapar do sistema, cosa que, polo que me contan por aí, non foi moi ben vista porque aínda se contaba contigo para moitísimas cousas, pero decidiche subilarte, non? Non, non, non decidín, eh? <laughs> eh, é eh, cuestión de de anos. Bueno, Eu tampouco tantos. Si, <laughs> si, sí, sí, eh, sí. os 65 anos mm. toca deixar. Eu deixei deixei me facer. Xa. Vamos, eh, podía continuar, pero tiña que ser coherente. Pois igual coa situación que vexo na certa parte da xuventude, por exemplo, nas miñas fillas, que vexo que en moitas ocasións quixeran avanzar, pero hai xente maior que igual non permite o paso. Eu tiña que ser coherente, non ter o mesmo discurso na casa e eh, no traballo. Por eso pasou o tempo e dixeronme tal día vostedes se subila e así foi con, dende logo, con moita pena desde logo e <laughs> <laughs> moita pena bastante xeralizada no, no ámbito dos compañeros e compañeiras e da, da mesma consellería, non? porque foi como un aldabonazo e isto é por algo naturalmente é. sen dúbida alguna por unha trasectoria vital moi personal e moi intensa non? Eh, bueno, como temos o tempo que temos, eu quisiera comenzar eh, por unha rapaza que para poder acudir ao Instituto Femenino de, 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 Ferrol cruzaba na lancha de Mugardos todos os días, non? clases que de matemática mm, eh, que curiosamente todo o mundo tiña problemas para entender as fórmulas que o profesor iba ponendo en misericordia, non? non E sen embargo sí. aquelo foiche moi ben, non? Eh, ver, uh, Contame un pouco diso. Bueno, eu viña do, do povo de Mugardos, donde fixera por, por libre o que era antes o bacharelato, primeiro, segundo, terceiro, no por libre. lo libre. Loyola. Si, sí, iba a examinarme a, a Ferrol, Ajá. eh, e logo volvía. Eh, Na lancha. Eh, pero cando eran os exames que eran en suño. Ajá. Pero resulta que xa en quinto, xa o Colexio Loyola xa non non preparaba, así que había que ir a, a, a estudar a, a Ferrol, pero non era eu, eran todos os estudantes de Mugardos que que est estaban estudando naquel momento e Mugardos foi sempre un lugar, bueno, ata que veu a reconversión naval, un lugar mm. con un, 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 moito nivel de estudantes, moito nivel cultural, o mesmo que Ferrol, eh? Tiñan sí. tasas de universitarios eh, moi altas das maiores de, de España. Entón, éramos moitos os que íbamos na lancha, na lancha das oito e media, Caramba. correndo, collíamos a lancha das oito e media, tiñamos un vale, eh, o, había ser como dez minutos, chegábamos ao Muelle de Mugardos e atravesábamos a ah, todo, todo Ferrol, ás veces en bus e outras veces a pé, porque o Instituto Femenino queda a outro extremo. Claro. Era o femenino, deporte, actualmente, claro. Sofía Casanova. Uh -huh. eh, e logo volvíamos. Sí que houve un problema serio, porque de repente cambian os horarios das lanchas, e que pouco se nos consideraba aos rapaces, porque collíamos a lancha das dúas para comer, e logo tiñamos clase ás as 4 así que volvíamos a coller a lancha das tres e media, de vale. dúas a tres e media. Pero entón fan unha remodelación, e poñen a lancha as tres menos cuarto. Oh. Entón, íbamos, collíamos as dúas, chegábamos a casa as dúas e vinte e cinco, e tiñamos que comer en cinco minutos para coller a das tres menos cuarto. Foi durísimo, iso. Que valdolido. Si, si. Pero bueno, foi interesante ali no instituto. Si, sí, efectivamente, había un profesor de esos, Barreira, que se chama, un profesor difícil que lle tocou, ademais, cambios, como non, no sistema educativo. Unha vez máis, sí. Unha vez máis. Eh, improvisaba os seus apuntes. Eu non, non era tan boa. Eu entendía o que podía. O que podía. O que pasa é que probablemente me apetecía máis que a, outros, a outras compañeiras pero eu non, non era, chamemos moi boa, eu eu, el poñame boas notas, pero é que non era tan boa. Bueno, sou diste, claro. Que va, que va, que va. era imposible chegar ao nivel que el quería. E eh, sí. inmediatamente eh, decides estudiar matemáticas e marchar para Santiago, non? Sí, a min gustábame o, o, tema de INEF, pero non había en Galicia, eh, era maior de cinco irmáns, eh, a, fun a, a Santiago. Sí que en matemáticas, mm, convencida, tiña unha tía que estaba dando clase de matemáticas. Ela non era, non era matemática, pero gustállle moito e transmitiume a súo, o seu entusiasmo. Uh -huh. e, e alí foi unha carreira, fixe unha carreira mm, eh, en segundo plano, eu tampouco era moi boa. Sigo dicindo que non era <coughs> moi boa e tiña moita vergonza. Por que? Non o sei. Porque había xente moi boa. Uh -huh. Entón eu era consciente das miñas limitacións e ocupaba sempre un segundo plano. Uh -huh. Eu fun sempre de segundo plano, bum bum bum, a pouquiños. E fixen unha carreira discreta. Uh -huh. e, pero aprendendo moito. Agora que, claro, e, e non erais, desde logo non erais moita xente, non? Eh, Na, na e desa xente... xabía, eh? sí, sí, sí. sí, sí. Porque... Eh, que non había era no povo, xente que estudiara, Ajá. eso sí. E no no no. digo, agora que se fala permanentemente, está na cresta da, onda, no? a historia da, da, do fomento da, do mundo das ciencias na muller, no? o, este, o, o mm. os eh, iniciativas STEM, etc. Eh, a mí me encantaría coñecer a túa opinión do que era eso nos 70 en Santiago, no? e que era cando estabas ali. Por certo, tamén, eu ingresei en Historia no ano 79. <laughs> e, ese que... ano foi o ano que aprovei eu a suposición. Fíjate, eh, eh. andamos aí. Andamos aí. <laughs> Xa acabarei. E eh, entón, a túa opinión, a mí vale -me de moito, entre as cousas, porque comazo dando, ¿no? decir, de unha persoa que sí estaba implicada coa ciencia desde a primeira subentude, non? Eh, ¿Qué pasa con esto de, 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 de a muller, a ciencia? Eh, ¿Qué hay ahí de, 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 de imperativo o que hay de, de, de justicia? ¿no? Porque son dos polos, ¿no? Restricción, responsabilidad, es decir, eh, ¿qué opinas de, de todo este asunto? ¿no? Uy, Campañas institucionais sí, pero sí. a mí me interesa más saber o que pensan os científicos. Non? <laughs> bueno, a, a min abrúmame que me chames científica porque nunca me considerei científica. Si fun estudiosa das ciencias, si apliquei as ciencias na miña profesión, si investiguei nas ciencias, pero creo que non sei se si teño esa categoría de científica. <laughs> Quédame penso eu un pouco grande. Teño unha irmán que é eh, catedrática de na na facultade de biología. Eu a ela uh -huh. sí que a vexo como científica, eh, pero igual son eu equivocada. Entón, a unha persoa que fai unha carreira de ciencias, que estudia, que se dedica ás ciencias, como como fun eu, que sentín, ás veces sí podían mirarte como algo raro, pero o teu entorno xa son os compañeros e as compañeiras da carreira donde estás eh, cómodo. Pero é difícil para unha persoa que estudiase matemáticas naqueles momentos, nos anos 70, compartir. Un, un, un estudante deste tipo, unha estudanta como era eu, era unha especie de autista, porque Eu non era quen de contar aos demais que eu que estaba estudando, porque tampouco lles interesaba, e a mí xa era difícil de contar que estou estudando sucesións de coxí. Era moi difícil de contar, entón é algo que se vive moi interiormente este tipo. Creo que hoxendías hai moitísima divulgación, hai máis divulgación, é máis fácil, podes compartir máis. Eu o que sentín era que non podía non compartía non era como un mundo moi pechado. O feito de, de ser muller creo que non me afectou na universidade en absoluto, nin na miña profesión. A mí non. Pero si sí pode afectar o feito de ser muller para elexir, para o momento de elexir a opción de ciencias. Vemos que, que non, que non se elixe moito. Unha vez que se lixe a muller eh, igual ao home, un, un mellor. <laughs> Ahí estamos. Logo. Pero por que non se lixe? E académicamente, non hai máis que ver estatística, ¿eh? que sí, tú és sí. fanática da estatística. Sí, eh? sí. As rapazas en bachanato teñen, teñen mellores medios. Teñen eh, mellores medios. Efectivamente, eso non é es, es un dato objetivo. Media. ¿no? Sí, sí, sí. Um, eu neste tema son profundamente feminista. Gustaríame que a muller eh, ocupara... o o, espacio que merece, que penso que non está ocupando. Pero tamén creo que hai unha loita que non se anuncia por aí e que é o que eu digo que tiñan que facer as mulleres. As mulleres tiñan que exixir cuota, pero cuota en donde e en que? As mulleres tiñan que exixir cuota nos traballos primeiros de cuidados de nene, de, dos nenos e das nenas. Por exemplo, nos colexios de infantil eh, nos chamadas antes guarderías, que ahora non sei se si se siguen chamando guarderías ou... Mm. Sí, colexios infantiles. Colexios infantiles. Sí. Eh, no enfermería. Se si as mulleres exixiramos cuota de homes, cuota de homes, nese momento a muller deixaría de estar tan aferrada aos sentimentos de madre, de cuidado, porque estaban ahí os hombres para compartir. Eles non loitan por esa cuota. Non entendo. Non entendo. Uh -huh. Pero creo que ahí estaría a clave. Me, sí, me parece un, un aspecto francamente interesante. Eso, desde logo. Sí, queremos estar uh -huh. nas mesas de, de conferencias, queremos nos partidos políticos. Eh, pero ahí... Que é o que marca a diferencia. A fenda dos cuidados, sí que é certo. Sí. Es. Non hai máis que eh, repasar a, a trayectoria personal de calquera de nós para saber como foi a túa trayectoria e como se desenvolve. ¿no? Desde logo. ¿no? Se si alguén queda con rapace, sempre parece que é a muller. É ¿no? si a estás... muller. E non está mal que quede a muller. Mm. Pero está igualmente ben que quede o home. Efectivamente. E non o queda. Non, non e, portanto, a distribución do mundo do traballo se xa armónica, armónica, E por cuotas de intereses, non por cuotas de obligaciones. Claro, claro. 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 Pois por iso que... me interesaba coñecer a túa opinión sobre isto. ¿no? Bueno, resulta que eh, aprobas as oposicións, que extraño. <laughs> bueno, mmm... Eh, eh, e, inmediatamente, danse destino. Y dame creo que, destino. Sí. Da, no, dame un destino provisional. Sí, dame claro, como a todos. ¿no? Sí. <laughs> dame un destino provisional no País Vasco. A mí e a, e a moitos dos que nos presentamos aquel ano 79, sí. porque no País Vasco estaba se creando a Facultade de Matemáticas e non había suficientes profesores Ainda non había a facultade de matemáticas? Estaba que empezando foran, De facto, foran profesores de Santiago Porque e Santiago tiña unha longuísima tradición matemáticas, non? Santiago, si, sí, si sí. mm. Pero lembro que visitáramos algúns profesores nosos que, que foran a, a crear ali a facultade ao País Vasco Total, que, que a la fomos colonizando, pois eu creo que éramos da Zanove Caramba. Eh, xuntáronos en Bilbao para repartir. Ajá. Eh, a miña amiga Teresa Castaño e eu fomos ao Antonio Trueba, Baracaldo. Caramba. Un ano complicado. <laughs> Baracaldo un pobo complexo nese momento. Sí, aquel ano era un, un ano complicado por moitos motivos. Hai record, eh... que recordar a xente xove que nos ven que esos anos eran os anos do chumbo, non? Había... Oh eh, bueno, unha situación de terrorismo extremo. Brutal. Cinco asesinatos houve ese ano en Baracaldo, de Ajá. dos, dúas partes, do batallón Fra vasco español e, eh, bueno, de ETA, todo. Ajá. Cinco asesinatos. Debía ser unha transitoria vital complexa, e non porque... Lidiar ahí... con, con eso cando almorzas pola mañan e logo ir a dar clase non debe ser nada peor. doado. outra ¿no? cousa peor, é eh, difícil de entender, Probablemente non o que eu vou contar agora igual non o crees moito. Digo que éramos dúas persoas, eh, eu tiña 24 anos e a miña amiga Teresa pois por aí. Mira a pinta que eu teño e a pinta que tería hai 24 anos. Lembro que levaba unha un abrigo, chaqueta que me fixera a miña nai a punto de moitas cores. Eso é para que te sitúes un aspecto visual Eu tiño uns xerceis da boa igual tamén, sí. de punto para a clase sí. Bueno, pois ora suponte estas dúas profesoras recén chegadas a Bracaldo que buscan donde vivir E van ao único hotel que hai, Hostal Maite E no Hostal Maite non hai habitacións Es que raro, que raro, que pouco movimento Algún compañeiro de instituto estaba no Hostal Maite e decía, pois eu creo que está libre pero non había habitacións. E non había habitacións en ninguna pensión. Pero aquí pon pensión, non hai habitacións. Non. Un día moi disgustadas, porque estábamos vivindo malamente no, no casco bello en Bilbao, uh -huh. nun sitio con agua fría. Carai. Pois preguntamos, pero por que non hai habitacións para nós? Eh, recordo que aquela muller dixo, bueno, te voy a ser sincera. No queremos problemas con chicas de barras americanas. Oh. Esa resposta recibimos. Estou falando do ano 79, dúas profesoras. Entendimos por que non nos daban... Pero de onde sacaron esa idea tan absurda? Non sei, por iso contei o do, o do abrigo e a pinta que levábamos. Sí, sí, por iso te digo, Non no sei. O, caso o único é a súventude, o mellor, pero es que é ridículo. ¿no? Eh, Deronos habitación nun hostal, hostal Lourense galego, pero era unha, unha habitación, unha habitación con chave a que íbamos as dúas a todos lados xuntos. E coa porta sempre pechada e con moitas chamadas pola noite. Caramba. Ata que o centro galego de, de Baracaldo nos asudou a topar un piso. Todo isto foi verdade. Que dificultade. unha ¿no? Aparte, Enorme. Eh, imagínate, estamos falando de de que euro cando chega de que facer a e inovar pedagógicamente ou por lo menos ver como demonios funciona todo, sí. ¿no? Que o oh, primeiro ano de clase complexo, complexo, creía que estaba, no meu caso creía que estaba en el aula magna de os formamos, ¿no? Entonces empecé a soltarles hay un rollo, rapaces que, que era ensado precisamente. E estaba, me miraba como se si estuve alucinado, no? Si. Dice, pero de, qué está falando, de ¿no? que está falando, no? está Hasta pues... que dime me conta de que realmente hai que ver en, en qué nivel estes traballando, ni... el... no? Tiven que baixar as expectativas, eh? eu non sabía, creo que non sabía dar clase, máis que deseitos no contar... Non sabíamos conta. ningún, pero no. porque... clases o... particulares, si, sí, dera de moitas... Mm. Pero o que chamaban oice, non se se xo en quel moito... Non, porque... Que é o equivalente ao máster... Porque traballei nun colesio... Ah, eh, vale. Eso convalidou. Pero de todas maneiras... O primeiro ano que, que din clase ali en Baracaldo, un, un curso aquel terceiro de BUP, eh, atópome con 40 rapaces, e na, na primeira fila había un máis grande de todos, <laughs> e vexo que ten unha máquina, e resulta que ese el rapaz era cego. Madre mía. Un rapaz cego, enorme, con aquela máquina estenotipia facendo aquel ruido. Eu tiña que explicarlle polinomios foi durísimo, non eu non sabía, e o José Pedro me decía ás veces, Covadonga, Covadonga, non lo veo nada claro, me decía <ríe> <ríe> José Pedro. José Pedro logo fixo a carreira de historia eh, e tal, pero eso fíxome a min decir, esta é a realidade, conta os polinomios ben contados para que poda entendelos José Pedro. Que maravilla. Foi así. <laughs> sí. Por esa experiencia creo que pasamos todos e todas, non é? sí. Chegar a, a unha aula prácticamente con la indicación de onde queda, porque non te explicaba moito máis. Sí. E eran entonces 40 rapaces e rapazas ali sentados ali mirando sentado. a ver que les contas. E claro, hasta que te das conta de como tes que programar e tes que funcionar unha aula, sí. te un tempo, verdad? Leva, leva. <laughs> Eu creo que non sabía facer nada, eh, que sí, Oua, sí. sobrevivía e ao mellor facía cousas moi mal, non tiña non sabía como se ensinaba ben, máis que a través dos recordos de doutros profesores e profesoras. Claro. Sí. Efectivamente. <laughs> bueno, e al final consigues o retorno a Galicia? Bueno, o retorno non foi... Fue... tardou bastante, non? Si, sí, o ano seguinte seguí provisional en, na estrada un ano un ano estupendo para min. Eh, e logo danme o destino definitivo. Mm, había que pedir, eu pedín toda España, recordo que pedín 700 institutos, pero Madre non, mia. non pedín os do País Vasco. Pero deronme Galdácano, oh. en definitiva. Sí. Outra vez o País Vasco, definitiva, en un centro que non, non, lle, non foi especialmente cómodo para mí. Pronto entenderás. Uh -huh. Eu tiña un alumno rubio, moi guapo, eh, inteligente, simpático. Bueno, pois ese rapaz que ao final a nota del foi un sete, creo. É dicir, era bo. Eh, Xavier Gar García garcelo o que matou a Miguel Ángel Blanco. Oh. Ese rapaz, sí. Era un instituto no que Vaya. es eh, eh, eh o, o conflicto político estaba moi a flor de pel. Aos algún compañeiro meu solamente me falaba en euskera. Eh sentíame eu e outros compañeiros non ben recibidos, unha vez entrei en clase de o que era. O que os en día cuarto de eso. Eh no encerado había un cerdo moi grande. E no dentro do cerdo estaba física, matemáticas e outro. Entón, poñía, os profesores de física son así. Éramos por, os de fora. Simplemente por, por ser... Claro, foi, unha, foi algo sorprendente. Eu sei que entrei e vin eso, eh, como reaccionei? Pois pareciónme moi insusto e dixenlle, non acepto eso, vou sair un minuto, se si cando volva eso sigue aí, Tomarei as medidas legais pertinentes. E cando entrei estaba borrado. Pero o ano seguinte que se podía pedir, a Galicia estaba bloqueada, que éramos moitos, mm -hmm. Aparecí en Asturias e fui moi feliz en Salas, en Asturias. Esa... Felicísimo. No, de verdad, es que experiencia, unha <laughs> cosa é contarla e outra é Anos terribles. Eran, bueno, terribles tiñan... Eh, se vivían, aprendías moito, eran, pero cousas que agora non se poden entender moi ben. Casi diríamos que, que afortunadamente. Afortunadísimamente. Claro, porque... Sí. Bueno, e Asturias, eh, ben, non? Asturias. <laughs> boa comida. Non só boa comida, sino que eu creo que Asturias é o paraíso da, da muller. Ali atopeime con que a muller era igual que o home. A muller estaba na cafetería e xogaba as cartas cos homes, cosa que eu non vira no País Vasco naquel momento. Exacto. Sí. Sentíme enormemente feliz, ademais ali casei, tive a miña primeira bueno. filla, bueno, foi unha maravilla, pero solamente estuve en dous anos. Logo xa volvín a, ao Saturnino Montojo, que Ajá. era un Ferrol. centro... Sí, era un centro que dependía de Marina, pero... Sí, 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 moitos anos. Moitos anos. E ali estive en catro anos. Ajá. Mm. Ben, ben. E, bueno, unha vez que xa aprendiste a dar clase e con... Ainda non sabía dar clase. <laughs> bueno, despois de tres ou catro anos xa te apañas. Bueno, te, te apañas. Mais ou menos, non? Eh, digo que pola media, non? O que, face, o no, que nos pasa aos demais. Sabes que pasa? Que nese momento empezaron os centros de profesores con forza. E eh, aí sí. foi donde eu aprendí... Se chamaban Cefores, Cefores. entón. Cefores este for, este focó, tiberon ah, bueno, nomes de todo tipo, antes. este focó, sí. sí señor. Sí, señor. Os, eh, montaban cursos de formación. Os antigos do, do, lugar que os, íbamos aos Cefocop, claro o Cefocof, que Cefocop. sí. Aos Cefocop, sí, <laughs> no, feísimo. Sí, sí, sí. e sí. sí. había grupos de traballo. Había grupos de traballo. Eu estaba en varios, sempre estive en cursos. Sempre estive en varios. Eh, traían a xente, o mellor cito, que... Eso sí, eso sí. E aí aprendí. Eh. Traían ponentes interesantes. Oh, ah, interesantísimos. Sí, e o Cefore Ferrol... Moi ben. O Cefocop, eh, eu tiven alguna relación con el tamén no tempo que estiven en As Pontes, non? Sí. Eh, estiven 4 ou 5 anos. E y... Recordo perfectamente a Ramos, por exemplo. Ramos, práctica, o me, ¿no? eu tamén. Toda me. aquella xente maravillosa. Que nos... ben traballaban. Que ben traballaban, sí sí, señor. sí, sí, sí. Facíamos unidades didácticas. Facíamos eh... de todo, Eran sí. Eran momentos, unha vez máis, de reforma educativa. De reforma sí. educativa. Creo que aí eu sí. aprendín a ser profesora, pero aprendín dos vos profesores. Sabes que profesores? te digo? Que a mí me, me vino de golpe o mesmo recordo. Eh, sí, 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 sí. Andaba un pouco perdido e empecé a entender que había que... Sí que había certo, certo ¿verdad? que había que proponer actividades intensas, interesantes, que había que romper a barreira de, de, de ser unha mera repetición do, do libro. ¿no? O traballo en equipo. Correcto. Sí, o traballo sí, sí. Co que ahora se colaborativo, creo Va, que era eso. E iso foron vos tempos, vos certamente. Vos tempos, sí, señor. Aí sí. hai un, un que todo que procurouse facer despois. non? Sí. E aí, unha cosa que me fascina, porque eu coñezote dese tempo, non? que é o tempo da xestión académica, o tempo das direccións de centros. Non? aí eh, había un, un grupo que coincidimos nese tempo, falo dos 90, máis ou menos, sí. ¿no? Re, coincidimos aí un grupo de xente <coughs> que prácticamente nos conocíamos todos e todas porque estábamos nos mesmos saraos, Non? Eh, eh, buscando pues eh, ese xeito que é eh, eh, curioso porque hai dous tipos de profes, ¿no? Os que detestan a dirección absolutamente e aqueles que a levan pues con casi con compasión, ¿no? Digamos, isto é es así, é así, sí, sí. Entón recordo que estábamos en diferentes grupos de traballo en <coughs> cuestións de calidade, o que se toque, había non? E as Xuntas de Directores Provinciais, non? E resulta que te aquí que creo que pues, en ese momento se creo Vies Mugardos. O, o estaba recentemente estaba creado, recen ¿no? Recen sí. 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 E apareces ali como, no sei sé si, supoño que fixes un traslado, ¿no? Ou fuches primeiro directora, non o sei. Eh o o Instituto de Mugardos creouse no ano 87, sí. no 88 sae a concurso eu participei nese concurso e acadei a Cadeía praza. Uh -huh. Eu e outros, os outros sete profesores. Reuníronos e de aí tiña que sair a, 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 dirección. O primeiro ano foi provisional, estaba outro, pero de aí tiña que sair a dirección. Pois naquel ano eu creo que era que tiña máis experiencia e nomeárome, ademais eu era, tiña moita vinculación en Mugardos, que foi donde vivira a miña subentude e vivía en Ares. Uh -huh. Entón, eu nomearome directora e aí aparecín eh, en Ponte Deume, porque compartíamos centro, cuns compañeiros... Eh, claro, porque primeiro non había edificio, estabas en, en Ponte Deume. en Ponte Deume, sí. Foi. Ah, <laughs> <Qué> bueno. <laughs> sí, foi. Eu me acordo desa época, non sei sé por que demonios sí. pasei por ali, como andaban as pontes, pero andaba... Iba al Instituto de Ponta de entón estaba pegado a unha especie de canteira e era moi sombrío por un lado. Si, <laughs> si, sí, sí, la era. E sí. aí a toda esa xinta coñocía prácticamente a toda, porque quedaba de camino e se había que deixar sí. un recado, bueno, nos apuntes, unho se que, paraba por ali, non sabes? Si, pois E en ese tempo despois construíron o, o novo edificio, xa en Mugardos. Nos estivemos un, un ano, Ajá. convivindo, era unha convivencia que tiña as súas dificultades dos claustros, realmente en dos ¿no? claustros, unha xa de profesores uh -huh. eh, o tema da limpeza porque un centro era de hostelería e eh, xo so había, tiña sí, moito sí. moi que limpar horarios distintos uh -huh. pero bueno, ben, eh, ben, eh, moi ben moi ben fixémonos moi amigos de feito, eu sempre e se xa estabas de directora, entón? si, sí, si sí. Eh, unha directora volante, non, porque estabas en aí, un ahí, centro inexistente. És un centro inexistente, pero ese centro quedou no meu corazón, estaba o meu irmán ali, certo. coincidimos os dous. Eh, José Rodríguez Moldes que logo morreu. Eh, sí, sí, no sé. Ese ano pois pues, tamén foi un ano especial, e bonito, e un reto, eh, porque eu de dirección non sabía nada. Claro. Ali, Ali, Nunca si sabemos que... nada de eso cando te nomean a primeira no, vez. Aprendín uh, a importancia de de ter un equipo, de saber o teu posto no equipo, e si o aprendín é porque seguro que me a pata. Claro. No. Eh, aprendín a... a, a as bases que logo mm, seguiron nos anos posteriores en que fun, seguín sendo directora. Aí fun tres anos máis, é dicir, catro anos nesa primeira fase. Uh -huh. Foi cando nos, creo que cando nos coñecimos. É probable que nas xuntas sí. provinciales. Sí, ¿no? sí, sí. Entón, eh, en entas provincias suena como moi pomposo, non? <laughs> <laughs> en, en realidad era que, que siguen existindo, non? Nos, sí. nos sentábamos aí el, el juiz ju de la provincia, por que non decirlo, non? Sí, sí. <laughs> e nos venía moi ben porque se facía moito brainstorming, non? Moitísimo. ¿no? Moitísimo, e consultabas cousas, a mí pasou máis, non? Como Fiseches. Sí. E iso era esencial, realmente esencial. Aí foi donde eu coñecín a Sartín. Ah, sí. <laughs> o persoeiro sí. do sí. teu libro. O sea, el personaje que... de novelas. Sí. De novela de, bueno, eu estou... Por ti. Se sabes, estou vinculadísimo a Ferrol de sempre, sí. cando non vivo por unha cousa por outra, así que... Porque, bueno, na, na miña trayectoria académica falei o traballei bastante o Arsenal, os intendentes sí. de Mariña, e, curiosamente, cando comecei de inspector, comecei en, en na sede de Ferrol, da inspección o cal estaba encantado, estaba... que estaba no Saludaba xente pola calle, ¿no? non? Non soi ferrolán, pero como se o fora, non? Sí. Me tomaba un vino a veces con Villasante ou con Llorca ou con estos persoeiros da cultura ferrolán, ferrolán, que para mí é sempre un placer, non? E ti estás no mesmo allo, e a mi me encanta meso, ¿no? <laughs> eh, bueno, pero hai cousas que ti non vas a decir que teño que decir eu, e que me parece moi interesante,s, non? Eh, moi brevemente, eh, porque já vimos cumprindo aquí trienios. ¿no? <laughs> pero, pero bueno, moi brevemente, pero esto é es interesante porque é parte do que da didáctica da revista Galego, sino para as novas xeracións, non? A de grupos humanos, ¿no? Eh, con calquera que se fale sobre o traballo de Covadonga Rodríguez Moldes en en unha dirección, bueno, pues eh, calquera te pode decir que era una, una persona eh, como dicen a veces los políticos americanos no es una persona que se sea muy rica muy guapa o muy interesante sino se le valora por el grado o grado de confianza que proporciona en este sentido eh, creo tengo información de primer amán de compañeros y compañeras túas naturalmente para preparar esta entrevista E me confirman, eh, primeiro, a sistema académica que é difícil de hacer, impecable, ¿no? pero eso va de seu, digamos, a gestión do día a día do centro, e ¿no? de personal, dos rapaces, das familias, os consellos escolares que non eran como ahora, eran unos consellos sí. potentes, potentes. E, e intensos, como sabemos moi ben, con bastante representatividade sí. e eh, que había que ganárselos, sí. ¿no? Entón, esa empatía coa comunidade, coa comunidade escolar é es prim, o primeiro plano que é esencial nunha directona, non? E que, en ese caso, bueno, é un exemplo para todos nós, eso traspasaba a fronteira, digamos, comarcal, non? Para entendernos. Pero, despois, tenía un plus engadido a túa asistión, por a asistión é non só que, vamos a falar en plata, non cagarla, que é bastante, pero además aportar un plus á la sociedade na que te imbricas, ¿no? E ese plus tiene, ten eh, pois, eh moitas vías, ¿no? Ten a vía da cultura, da difusión cultural, ten a vía de, por con ciclos de conferencias onde tanto podía estar José Ramón Barreiro como López Calo, por exemplo, ¿no? Ten a vía da difusión do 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 mundo estendas matemáticas, concursos, os polinomios teus. De, sí ten, eh, tamén había de, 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 a, o contacto coa universidade. Non? En fin, quero dicir, eso, eso convirte unha xestión de un centro educativo un referente. un referente comarcal e un referente para a Bisbarra Ferrolano. E a pregunta é, ¿eh, de onde se saca esa enerxía? ¿no? Primeiro, para levar a xestión como hai que levarla, que a veces non é fácil, os dinheiros, o profesorado de cada quen é de su pai e de su anai, como sabemos, as familias que a veces son complexas, os arduos consellos escolares, por non chamarles outra cousa, verdad? Pero logo encima que tiveras tempo para eh, facer esa labor académica, que é importante, porque non só é facer xogos florais, unha labor académica a mí me parece relevante, porque sí que é difusión de alta cultura, ¿no? Bueno, esa labor académica, esa labor eh, de promoción do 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 centro como un elemento xerador de cultura na na zona, non? É unha pregunta moi longa, tal vez, sí. pero podemos empezar por como se consegue sostener un centro razonablemente ben, que eso sea difícil. Si, sí. ¿no? eh, supoño pues, que hai que ter empatía, hai que, eh, no, que tragar que ter, ¿no? bastante, non? Hai que confiar moito uh -huh. no na xente que está ao teu lado. Correct. Neste caso o profesorado é importante secundar todas as iniciativas do profesorado. E digo todas, cando digo todas, digo hasta algunhas nas que te costa traballo creer. Pero é moi, moi importante secundar as iniciativas do profesorado e que o profesorado se sinta cómodo para iniciar, eh, iniciar actividades. Ainda que non estés moi de acordo co resultado final que se pode quedar, verdad? Sempre estás de acordo, todo é mellorado. Bueno, sempre pensas, non, quero dicir, cado que... te propoñen algo que parece sí. que va a ser un estrellarse, non? Pero ainda na, así... Na, na segunda parte, cando volvín a ser directora na segunda tanda, eu collín o centro, eh, vin que non tiña vida, era unha espendeduría de clases. Ti vas ali, recibías e collías a túa clase, Es está. Eso é interesante. Eh, sí. conta de que había que crear o centro. Eh A primeira cousa que fixen foi crear un curso de formación para para saber eh, levar a xestión das reunións. Entón, aí aprendimos a facer um, como cando a orde do día ter unha persoa que moderase, eu levantaba a man como calquera outra, salvo cando me tocaba, igual era dez minutos, entre paréntesis, eh, programa tal, dez minutos, non sei que tal, intervencións para mellorar, eh, dando moita entrada a xente. Ao principio costou, pero logo xente que nunca fala, levantaba a man e falaba, eu levantaba a man cando me tocaba. O sea, é dicir, dinámica de reunións, Era imprescindible eh, organizar a convivencia, E para iso había que formarse moito, acudín a Madrid a cursos de formación en convivencia eh, coas mellores xentes que había, eh, realmente había que, eh, que darlle ese pulo. E para facer ben a convivencia é necesario dar entrada e delegar. O, o, o director é un máis, está o, o, o profesor, profesora Titora, o xefe de estudos, orientación, dirección. Xefe, eh, eh, dirección. E ese uh -huh. todo é unha engranaxe. Agas, os secretarios e secretarias son como unha taifa independente. Ai, pero sabemos. teño moito traballo agora, <laughs> o tema libros e no, todo. Non, non, quero que <laughs> sí. eu sí, procuraba non ocuparme dos diñeiros <laughs> o menos posible, pero máis sí, antes que dar xente sí, sí. de confianza. ¿no? Pero o tema da, da mm. convivencia, eh, aí secundar iniciativas. Unha vez entrou unha rapaza no, no despacho e dixome mira, quería dicir que eu vexo a un neno de, de primeiro que non está pasando ben, creo que alguén se mete con él. Entón, atacamos eso e díxenlle, que podemos facer para eso? Ti observaches eso, como ti hai outras persoas. Entón, crei, eh, a rapaza esta colleu a un grupo de compañeros, dous, tres, e, fi, e creamos o apadriñamento sociedade. Crearon no eles, apadriñamento. Antes asento, de que houbera convivencia nos centros. Eh, sí, eh sí. o apadriñamento era que, que cada neno pequeno eh, collía un padriño, mmm, ese padriño velaba por este, e así me chegaron algunhas cousas, era... Logo, algunha xente, algúns compañeros, porque sempre pasa así, decían a palabra padriño soa mal. <laughs> e eh, dixen, es vale. Escorcese, non? O, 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 <laughs> eh, o que queira soa mal, pero é a que eles elixiron. É a sí. que eu vou usar. A parte padriño en Galicia está moi estendido. Claro, claro. É entón, un concepto moi agarimoso realmente. Ese tema da convivencia, pero sobre todo, sobre todo o que dinamiza un centro é conseguir reunións en horario do centro. Entón, eu cando pasaba o verán facendo o sudokus, entrenando a mente, e o primeiro que facía cando había que montar o horario, era eh, colocar a CCP sí, señor. en horario de mañá. Eu tamén. Eso ás veces costaba nun instituto pequeno. Igual sí, solamente costa... había unha ou dúas posibilidades, sí. y pero y era claro. e as gardas eran problemas. Sí. Pero era a clave do funcionamento posterior. Sen dúbida, E logo outra acuerdo. hora onde con, convivirán todos as persoas que de titoría. Uh -huh. Entón eso facilitaba esa hora semanal de encontros de cursos de formación. Eso es, vital. Eso es eh, un horror para facer horarios, como sabes. Oh, pero, espantoso. Pero pero despois ganas moito en tranquilidade e as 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 decisións do centro se canalizan moi ben muy en ese Moi ben. Creo que ese foi Sen eh, a clave. Y de feito, nos fixémono no así e supoño porque a mí me lo comentaba Manuel Trigas, que era respecto sí, de matemáticas. De matemáticas, si. Sí. E foi unha idea que tivo el dicendo, deberíamos concentrar a CCP dentro do horario non sei sé si se sería por influencia túa. non, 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 no, que va eu acopiei, como Tambén. todo sí, de, de Telleiras, de Manuel Lozada de Telleiras, Osada, fíjate, de telleiras. De Osada, sí. reuníamos no centro de profesores os Ajá. directores e ali, ali facíamos pois pues foi unha idea espectacular, espectacular pero os veo fenomenal, fenomenalmente a todos é sí. que eu agora vou decir unha cousa eh, que melloraría melloraría a xestión de todos os centros pero que non se fai e que non resulta popular. Uh -huh. É cumplir a lei. A lei que marca o horario escolar do profesorado, o horario uh -huh. semanal. 30 horas de permanencia no centro é o que di a lei. 30 horas. Uh -huh. Sí, porque despois temos sete e media sí, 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 sí. para casa. Pero esas 30 horas, ás veces, teñen unha lectura moi extraña por parte de según quen. Edín. Sí, porque son se 23, destinan a claustros, CCPs... Son 23, eh, mm. 23 de 50 minutos. Pero non son 23, son... 20, o sea, manter ese horario como fan no, nos colexios de primaria. Correcto, sí. Creo que eso melloraría lloraría moitísimo... Sí, a hay docentes. que... Alguien te da algún día que poñerle un cascabel o gato, porque a mellor pensan que va a haber máis reticencia de que pode haber. Sí porque ao final a xente se acostuma e traballa Eficiente. con menos... Eh, por, é dicir, claro, é dicir, teño que falar contigo desto, de pois mañán que xa rematei e teño que salir. Claro, claro. Bueno, se si estás aí estas dúas, todo o mundo sempre tes un Efectivamente. momento. Efectivamente, creo que, creo que por aí van. Non é popular, eh? costa moito dicilo, pero hai que, hai que lembrar o que é o que marca lei. Pero tampouco seria, eu penso que non seria tan impopular como pode parecer. Né? Non, eh, Se sol... acabaría acostumbrando, sí. acostumbran a xente se acostumbra. De feito, sí. eh... creo que por aí van sí. os, os si Se ven os... que, ir... que al final traballan máis cómodos, sí. sabes? Creo que tería, debería ser así. Pois pues mira, estamos comendo o tempo como se si fuéramos caimanes, <laughs> porque non me estaría bueno, todo o que contas é moi interesante, non? A parte, a mí me traía a, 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 a primeira juventude, sí. me sí. hace moi feliz, francamente. Pero bueno, eu pediríache que me contaras ese plus, ese plus, ah. digamos, intelectualoide, académico, maravilloso. pois pues eso, estás nun centro que tens que abrir. O, o teu concurso de polinomios, el trasciente ao centro a que fale. Claro, claro. Eh, eh os, os teus contactos, temos que citalos, os teus contactos con as asociacións científicas, como a, a Sociedade sí. de, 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 de Estatística, non? Sí, es gapello. Eh, eh sí. Estou pagando, A Real Sociedad Matemática Española, es Gapello en Ciga, AGPEMA. No sei sé si se me queda algun. Madre mía. Eh todo todas esas. Y estás eh, metido, bueno, por est cierto. Estoy metida en todas. Esto é es unha fotocopia, pero na última revista de Ay, de sí. editorial Pues, Xa esta señora, presidente. Claro, presente. pero, pero... Nada extraño, non? Porque isto no, no Consello foi unha sorpresa, unha sorpresa sí. que todo o mundo tiña escondida, pero é porque estou aí, por cuestión de edade tamén. Eso. Bueno, e no. pero... unha cosa que os funcionarios e funcionarias eh, parece que esquecemos, e hai unha cuestión que a mí me gusta desde a época de, de, de Javier de Burgos del año 1833, non? de valores aquel que teña mérito e capacidade, no? Isto é es así <laughs> como adonga, isto así. Si, e é esencial o es liderado da confianza que xeneras, que xeneraste ao longo da vida académica e profesional, pois pues é algo que todos temos que reconocer. E isto é que os futuros directores e directoras e profes que vean este esta entrevista pois pues, eh, sacarán bastantes conclusións sobre o xeito de levar con alegría e con eficiencia a vez un centro de ensino que é un traballo desde o punto de vista eh, moi emocionante, moi interesante muy emocionante. que te come moito tempo, pero que te paga moito. moitísima pena. Paga moitísima pena. Realmente sí. eu E supoña que te pasou igual, fu un máis feliz de director que de profe, realmente. Ay, eu, ainda que hai xente que di que non é capaz eu, de... As dúas cousas. Bueno, eh, seguí dando momento, clase, naturalmente. Xa, claro, pero hai un momento en que decido deixar a dirección, porque quero dedicar os últimos anos a, as matemáticas. Eu tiño esos esos dous amores a dirección e... Eh e as matemáticas. É um bom titular, A verdade é que logrei, creo que logrei disfrutar nos, nos dous. Si sí, o, o centro, mh, había que abrirlo ao entorno, non poden estar aillados os, os institutos. Sabes a riqueza que hai nun instituto? Ti sabes o que significa cada profesor, cada profesora, a formación que ten? unha vez un acto cultural, facíamos eso, todos os anos había a final de curso un acto cultural, ese acto aberto a toda a poboación, eh, viña a xente maior, pais, nais, e mostrábase o traballo de, durante o curso, unhas veces pois adicado ao mundo do mar, outras veces, bueno, mostrábase o traballo. E un ano, xa eh, ao final que iban todos dentro do Premio Estudio de Deporte, pois... Outra de todas as iniciativas... Sí, outra iniciativa. Pois que aí, son moitas. Pois aí un ano foi dedicado aos clubs, aos adestradores, a, e un ano era o profesorado. E o acto chamábase, titulábase Móstrate, mestre. E nese acto, nese momento, o profesorado que, que quiso, que de, de, ser seis ou así, saímos ao estrado e contamos cousas nosas. E claro, abrías a boca das experiencias do que sabe cada un, da vida que hai detrás. Eso todo está, está escondido. É unha riqueza brutal. De feito, eu agora que estou xubilada, o que voto máis de menos pero moitísimo, e non sei, non o recuperarei na vida, é o contacto cos compañeiros e compañeiras. Todo o que eu aprendía, cada día, cada día, Sí. filosofía, historia, tecnoloxía, todos os días aprendendo de xente formadísima en amplia variedade de, de, de materias. É unha riqueza brutal. E nunca, hai casi nada na prensa, ni nada, o profesorado está aí como escondido. Hai que dar a cara. É verdade, costa a veces. Sí, hai que dar a cara, sí. sacar orgullo, sacar peito. Que están facendo agora o profesorado? Pechado aí cos nenos en esta época de pandemia, pasando frío, eh, eh, traballando... Es una, sí, sí, están fazendo un traballo, os, o coñezo ben están fazendo un traballo homérico, francamente. Homérico, é eh, sí. eh, espectacular. E, aparte parte, que... está engañando. Sí, porque sí. resulta que todo o mundo, los agoreros, ¿no? decían, os agoreros, non decían, bueno, os colegios van a ser un desastre. Tal. Un desastre? Pois pues ninguno. Que va... Si Ninguno, eh, dando un exemplo tanto rapaces como o profesor. Pero é igual, eh onte falaban sobre os insultos na dos políticos que si poden que si non poden. Nos anos que eu levei de dire nun centro que foron 40 anos de traballo, 41 anos, nunca <coughs> vivín insultos. Nunca vivín insultos eu en claustros podían ser tensos menos tensos, podían decirte algo que te doera. Dialécticos. Dialécticos, pero con respecto, Exacto, É sí, sí, unha democracia. Podo afirmar o mesmo. Por favor. Sí. Temos moito que, que transmitir, se ten moito que transmitir a educación, pero está aí, neste país, que uns poñen, outros non poñen, agora outra lei, outra... Sete leis deben pasar, eu veña, de repente, cambio de currículo, Por favor, que por certo, tamén traballachesen en eso alguna vez? Traballei, sí. no nos <laughs> na adaptación dos currículos de la penúltima reforma, non. Da, da penúltima ¿no? que se viñan feitos, pero sí. que había que só que, que había que engadir estándares, organizarlos. Engadir non. <laughs> bueno, había Todo que menos engadir, sistematizarlos, <laughs> sí, sí. Sí. Adaptarlos ao, sí, ao contexto sí. galego tal. Eso, é que este país ten unha riqueza escondida que son os centros escolares. Certo, eso, eso es otro titular. Outro titular. Estás proporcionando moitos. <laughs> bueno, coa donga, pues temos que ir rematando. Temos que ir rematando, o sea, por eso. Pero, pero bueno, eh, as expectativas eh, seguro que para os espectadores están perfectamente cumpridas porque é un luxo absoluto escuitar, o entusiasmo que te adorna, non? <laughs> sí, eso sí. Y Outra ese... cousa non, pero entusiasmo sí. Absoluto, esa aposta sí. por o futuro sempre por... Sí por ese marxe me de mellora que todos e todas temos. ¿no? Sí, sí. Eh, a verdade é que, bueno, decirte que profesionalmente no persoal desde logo que non porque estás estupenda, pero eh, no pro, no profesional moitos te votaremos de menos muitísimo. ¿no? Bueno, aquí estou, sempre digo que os jubilados podíamos, pois eu que xa ser como se chaman estos que están no Covid, que están facendo eh, seguidores, facendo eh, sí, seguimento no, rastrexadores, si ¿no? sí, rastrexadores, facer algo, algo, podíamos ir aos centros, facer algo sí. nas bibliotecas, é es que de repente todas fora Bueno, xa non... Habería que ocuparse sí, de, de un certo traballo sí. en mérito da quen xente quixera, que está tan ben. Quem no? quixera. Correct. De feito, eu pedinlle, cando me marchei do instituto, dixen que quería ser emérita. Eh, Fixerome un regalo que directora emérita, chamarome emérito, pero ese eméritase sí que existe na na universidade. É que o eres, é que o eres. Eh, pero... Por eso estamos aquí. ¿no? <ríe> <ríe> Entonces... Pero foi demasiado brusco o corte. Que va. É ah. unha es maravilla escoitarte. Sí. Espero que nos escoite cando se haya publicado o vídeo directores e directoras eh, bisoños que estén a empezar, porque creo que as pautas ve por onde teñen que tirar as, as, pusiste todas en riba da mesa. Así que, Covadonga, pois pues mira, por la parte que me toca, pues parte como, como ti da consellería, por la parte que me toca, pues, todo agradecemento e máis por un traballo extraordinario e moitísimas gracias por un día como se vir desde Bugardos con un salvoconducto, un salvoconducto. Con un napo posto, en fin, todas estas... Bueno, para os que temos certa enerxía, verdad, isto non é máis que unha dificultad. Nada, nada, no. Ni, e, nin, tan siquera eso, estar aquí en prazer. Iba a decir unha barbaridade, pero como estamos na tele non o Pero bueno, quero, iba a decir que se jota el virus, non? <laughs> Eu quería dar as gracias máis expresivas a a ti en concreto, pero a todo a este lugar, a este centro. É maravilloso. É un luxo, é, de verdad, que notas un subidón cando entras nun centro, nun destos eh, zonas de riqueza, porque esta é unha zona de riqueza, e, e podes ver todo o que se está facendo. Moitas grazas a, a ti, ao centro, e máis en son e, e a, e a todo o mundo porque fun moi feliz neste traballo. solamente unha, unha cousa, é o traballo máis bonito do mundo porque cando ti entras a un traballo e ves que toda, prácticamente todo o mundo que entra leva un sorriso na cara. Sí, Eso non se pode pagar. Non se pode pagar. Pois ti vai a calquer instituto, ponte aí na porta e mira as caras. E todos teñen por algo un sorriso eso non se paga. Non se paga. Sí, señor, pues, es maravilloso. Sí. Entonces. Bueno, pois, bueno. pues, eh, esperemos poder vernos con... Seguro. Sin, sin eh, tapujos na cara, non? E, <laughs> nada, moitísimas grazas e hasta sempre, Ajá. queridísima Covadonga. Moitísimas a, gracias. a ti, Juan, e a todos.